Pontevedra reivindica o seu poder gastronómico. Hoxe veu a luz a marca Pontevedra Capital Gastro, unha iniciativa que busca promover os produtos e os negocios locais. Que temos un produto de proximidade absolutamente que non existe no outro lado, así que hai que explotalo, poñerlo en valor unha vez máis e saber que ademais temos unha cociña que o elabora a perfección. Baixo o seu paraugas celebraránse diferentes actividades ata o ano 2022, entre eles 3 novos eventos gastronómicos. A Festa das Cunchas 2021, na que do 17 ao 27 de xuño o marisco será o protagonista, o Aboa Fest coa gastronomía máis tradicional que se celebrará entre o 22 de xullo e o 1 de agosto e os encontros mestizaxes, cociñas de ida e volta, entre o 20 e o 24 de setembro. Habrá unha ruta de tapeo durante 2 semanas, de 17 a 27 de xuño, e ademais xornadas gastronómicas, máis cousas que irei adelantando. A verdade é que un proxecto moi elaborado, con moitos eventos e con moitas, digamos, precisiones que hai que facer de cada evento e que quero facela con tranquilidade cando estemos acercándonos a ele, non? Tamén verán a luz o foro Hospitality Eixo Atlántico e a aceleradora Capital Gastrolab. Ademais, as accións de Pontevedra Capital Gastro abordaránse na Mesa da Gastronomía, na que participarán expertos locais e diferentes asociacións da hostalería e do turismo. Será unha mesa, como mínimo, creo que se reúna 2 veces o ano para seguir nunha liña de actuación conxunta que a marca sirva para algo máis que para eventos, senón para traballar conxuntamente. Neste proxecto, o Concello contará coa complicidade da Banda Cociñas de Pontevedra, formada por 11 cociñeiros da cidade. Que Pontevedra ten un potencial moi grande, témolo que explotar, cada vez hai máis e mellores cociñeiros, tanto xóvenes como máis maiores, pero sí que é certo que igual os xóvenes veñen con algo máis de idea, ou máis profesionalidade, ou máis técnica, ou máis empuxe, e penso que vai nos facer máis fortes. Igual non están todos os que son, pero si son todos os que están. Ímolo poñer en valor, ímolo poñer dun xeito que é necesario para dar un pouquiño máis desa cultura gastronómica que fai falta tamén, non? Durante o acto, os cociñeiros sorprenderon a Llolla Blanco entregándolle unha chaquetiña que a acredita como patroa da nova banda.